Ben, seguimos co exercicio anterior e imos facer, pois obviamente, un dado. Vale, entón, se nos fixamos, temos un cubo de 60, 60, 60 centrado. Imos facer o dado e imos a poñer de aquí, pois, os distintos elementos. Se vos parece, como aínda non dimos o que serían os números e as letras, porque non se atopan en modo simple, o que vou facer vai a ser pequenas esferas de radio, por exemplo, 4. Esta pequena esfera a vou a trasladar, pois quero trasladala se está en 0,0 no seu centro, quero trasladala para que este aquí arriba no cubo, é dicir, quero trasladala 30 no eixo Z. Vale. Nos fixamos, teríamos aquí esta esfera, podemos meterle un radio un poquinho máis grande, aí 0 ou 1. E que queremos facer? Pois obviamente queremos facer agora mesmo a diferencia entre este cubo redondeado e ese dado. E así teríamos o número 1. Se non nos gusta como quedou o burato, podemos facelo un pouquinho máis pequeno. Vale. Na parte de abaixo, imos ter completamente o contrario que imos ter aquí para modelar e para facer o número 6. Vamos facer ese número 6, pois simplemente, por exemplo, facendo esa esfera de radio 4, pero en vez de subila 30 no eixo Z, imos baixala 30 no eixo Z. Okay. E imos agora mesmo desplazala. Por exemplo, tamén imos desplazala no eixo X menos 15, vale, e vou na tamén duplicar, perdón, e desplazala no eixo Y 10 e no eixo Y outra vez a mesma menos 10. Xa temos estes tres puntiños, se non me gusta como están, pois entón modifico un pouco esas distancias. Vale? Perfecto. Agora que os teño, podo facer pois unha unión de estes tres. Como fago unión? Pois doulle un máis e un máis. Vale. Vou no duplicar e vamos facer agora que en vez de trasladalo, pois x menos 15 sexa x 15, x 15, x 15. E obviamente podemos unilos outra vez. Entón podemos facer unha unión que teña estas dúas unións. Como vemos que está moi grande, o que podo facer é pois contraer estes bloques. Vale? Ok. E o que podo facer no meu cubo e, pois, meterde unha máis na diferencia e restar o noso cubo inicial, por restarlle a parte do dado do 6. Xa temos o 1, xa temos o 6. Imos facer agora no eixo X positivo o número 2. Entón, para facer o número 2, pois o típico, imos coller, pois, trasladalo, en vez de trasladalo no eixo Z, imos trasladalo 30 no eixo X, vale? Esa esfera de radio 6, vou a poñer un pouquinho máis pequena, vou a poñer, pois, de radio 5, vale? Por exemplo, moi ben, e vou a subir no eixo Z e desplazar no eixo Y. Subir no eixo Z, por exemplo, podemos subir a 10 e desplazala no eixo Y. Tamén podemos subila outros 10, a ver que tal quedas. Fantástico, agora mesmo vou na duplicar e en vez de desplazala positivo no eixo Y e no eixo Z, vou a desplazala a mesma cantidad de negativo. Obviamente, vou a facer unha unión e que imos facer, pois, obviamente, tamén, ei, perdón, quero facer incluir máis obxectos nesta diferencia, vale? E se quedou aquí a contraer bloque, pois, obviamente, podo contraer este bloque. Vamos agora a facer no lado oposto o 2,
que xa temos eses buracos, imos facer o noso 4. Tamén podemos facelo, en vez de dicirlle que vaya diagonal, vamos a dicirlle que vaya, ay, perdón, detrás, vale. Detrás, que aparte que queda oposta ao noso 2. Moi ben. E imos facer un 4. Para facer o 4, pois case que vou facer, en vez de coller este, vou eliminalo, de acordo, este bloque de aquí. Vou a expandir este bloque, lembremos que fixémonos que estivera máis 30, vou non facer que estea en menos 30, vale? E agora o que vou facer vai a ser, pois, o que teño que facer é reflexalo. Reflexalo con respecto ao eixo X. Pero non me vai deixar facelo de momento, porque reflexar non está nestas transformacións. O que podo facer é rotalo, pero rotalo vai rotar con respecto ao 0,0, pero sí que podemos facelo. Vale, vamos a duplicalo e vou non rotar con respecto a 90 grados con respecto ao eixo X. Deixame mirar. 90, non, 180. Agora xa está, 90 grados con respecto ao eixo X, perdón. Entón, pois simplemente agora vou a unir estes dous obxectos con unha operación de conxuntos, unión. Vale. E vou no contraer e vou meter un espacio máis para a miña diferencia. Penso que xa estaría. Vale. Xa teño 1, 2, 4 e 6. Faltaríame o 3 e o 5. Entón, pois, para facer o 3, por exemplo, vamos a ver, vou a coller un destes. Vale, a ver se podo aproveitalo. Vale. Que o tiña posto, por exemplo, quero trasladalo 0 no eixo X. E todo o contrario, quero trasladalo, pois eso, 15 no eixo Y, 15 no eixo Y, 15 no eixo Y. E agora miramos de como facer no eixo X, vale, que sería 15 e menos 15, por exemplo. Vale, con respecto ao eixo Z, un vai estar a 0, outro vai estar a 15, por exemplo, e outro vai estar a menos 15. Vamos a mirar. Vamos a mirar a ver que acabo de facer. Entón, vale, non o vexo. Unha esfera, trasladas 0, 15, 0. Claro, pero non é 15, é 30 o que teño que desplazala, non é xo aí. Perdón. Entón, vamos facelo. Agora xa está, vale? Mirade, xa temos ese obxecto que obviamente podemos contraer e podemos meter de aquí outra diferencia, eliminalo. Pero claro, non somente iso, senón que podo duplicalo, podo expandilo, en vez de que este en I30 e menos 30, vale, vou non facer e vou non ver pola
esquerda. Pola esquerda si está, pola dereita. Sí, claro, é o que teño. Aquí teña, o que, perdón. Aquí teño o que teño aplicada a diferencia, aquí teño outro. Moi ben. E agora o que vou facer é duplicalo e vou no rotar como fixen antes. Pois vou no rotar 90 grados con respecto a este eixo que é o eixo I. Vamos a ver se o podo facer así. Perfecto. Xa que me quedou, bueno, esta bola vai estar duplicada, pero se queremos a quitamos nun deles, que non pasaría nada. De acordo? E de todas formas, bueno, vai estar solapado, vai a ser unha diferencia, polo tanto non vai pasar nada. Vou a unir este obxecto un co outro. Moi ben. Vou no contraer e vou meterlle un máis aquí a diferencia. Entón, bueno, a ver que vos parece. Xa teríamos un dado feito. Bueno, espero que puidese de seguilo correctamente. Se lle damos agora para ver opcións a colección avanzada de bloques, en vez de traballar con puntiños, tamén poderíamos traballar con texto, vale? Para poñer un, dous, tres, catro, según que éramos no noso dado. Vémonos no seguinte.